E agora, ides ver unha obra do dramaturgo catalán Jordi Galcerán, que se titula O Crédito. Esta peza estreouse en Barcelona e Madrid no ano 2013. Estivo moitos meses seguidos en cartel, con cheo total nas súas funcións. Con razón lle chaman o seu autor o rei da taquilla do teatro español. En Galiza, puxan en escena a compañía galega M2, interpretada por dous actores moi coñecidos, Antonio Durán, Morris e Pedro Alonso, baixo a dirección de Fernando Bernués, que encheron tamén os teatros coa versión galega e fixeron gozar a máis de 8.000 persoas. Nesta obra, aparece satirizada a arrogancia dos bancos, que non cumpren axeitadamente coa súa función de prestar diñeiro aos cidadáns. Pero a comedia vai máis alá, e fáranos do vulnerables que podemos ser os seres humanos, de como unha acción inxenua, absurda, disparatada, pode pôr patas arriba a vida de alguén e facer que o castelo de seguridade que tiña montado salte polos aires. Desta peza teatral imos representar só o primeiro acto, a primeira metade da obra. Moitas grazas. Se vostede dixese a estes de arriba que confía personalmente neste cliente, en min, e que, a pesar de non reunir todas as garantías, ten a certeza de que o banco non cobre risco ningún. E que devolveré o diñeiro porque son un cliente, traballador ou a persoa. Neste suposto, se cadra, cando sacaran as lupas que teñen para revisar os créditos, ao mellor trataría un asunto cun poquinho máis de cariño. Xa, pero o problema, porque hai un problema, tento yo poder entender dende hai un manaco. O problema é que eu non podo facer esa recomendación en base a nada. Non podo dicir que cliente desta sucursal, porque de vostedes non é cliente desta sucursal. É a segunda vez que o vexo na miña vida. Non podo confiar en vostede ni recomendalo, porque non sei nada de vostede. Non o coñezo de nada. Pero hai cousas que saltan á vista. Utilice vostede a súa intuición. Non, eu non teño diso. Seguro que sí, ainda que se son un poquinho. Non, eu non teño intuición, nin a quero para nada. Ben, pero xa se ve que eu non son... Non! Aquí non se ve nada. Aquí non utilizamos ese tipo de visión intuitiva. Non, aquí traballamos con datos, con cifras, con documentación. E ainda que tivermos confianza en vostede, ainda que non fose un completo
días. Xa lle expliquei, é así de sinxelo. Ten a miña palabra, esa é a miña garantía. Teño a súa palabra. A ver... Non lle quero tirar valor a súa palabra. Ten valor, moito ou pouco, pero ten. Ao final, xa sabemos, chega un punto na vida de todo home no que o único que lle quede é a súa palabra. E vostede está nese mesmo punto. O que acontece é que a palabra, sendo un valor non o nego, non é un valor que poida cuantificarse en euros. E aquí, como se traballa, son euros. Somos un banco. Movemos euros de aquí para lá. Vostede precisa euros. Pois a outra beira da balanza ten que por algo que tamén pode expresarse en euros. Esa é a nosa linguaxe. Euros por euros. Pero xa yo expliquei, é unha ausencia. Por unha soa vez pago un exercicio de confianza. Non. É os exercicios no ximnasio. Aquí non me deixan. Aquí teño que cumplir unha normativa. Xa que é unha normativa? Sí, sí, vaya, supoño. Xa lle dixen que non podo confiar en vostede nin recomendalo. E agora, se me permite, teño que... Está a foto da súa familia? Disculpe, teño cabello. Hai outros clientes esperando. Sí, todos a súa muller. Por favor, faríamo o favor de sair do meu despacho. Pero non me respondeu. Nin lle penso responder. Son unha curiosidade. A vostede non lle interesa quen é a miña familia. Sai do meu despacho agora. Ah, non, non, perdón. Non quería decir iso. Referíame ao que lle preguntara antes. A iso de que vostede fixera unha recomendación. Sentón me concedería un crédito. Xa lle dixe que non penso, non podo facer esa recomendación. Pero vostede, director, ten unha marxa de decisión. Seguro que... Sí! Teño unha marxa de decisión. Por suposto que a teño. Pero non a penso utilizar con vostede. Falei bastante claro. Falou, falou moito. Fala vostede con a claridade meridiana. A resposta é non. Non hai crédito. Non! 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 Entendo. Gracias a Deus. Pois resulta o que acontece é que non fun bastante claro neste punto. É culpa miña. O que acontece é que preciso de verdade este diñeiro. Si, si, xuxa. Si, pensaba que quitai non. Meu amigo, todo o mundo precisa diñeiro. O problema é que uno pode dar diñeiro a todo o mundo. Pero neste caso, xa o verá, será distinto. Por favor. Será distinto porque neste caso, se non me concede o crédito, veremos obrigado a... Porque preciso de verdade este diñeiro. É para unha xente, non un capricho. Se non me concede o crédito, veremos obrigado. Estas cousas non son agradables. Para mí tampouco, ainda que vostede poida pensar o contrario. Vostede, déxame sen saída. Non teño ninguna opción. Enténdese iso? Non teño claro que o que teño que entender. Que me obriga a tomar unha postura de forza. Que postura? En poucas palabras, se vostede non me concede o crédito, eu trebellarei coa súa muller. Que? Esta foto, eu trebellarei con ela. Moi ben, isto xa non sale. Vou chamar a policía. Hello, que está a pensar? Non, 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 eu non farei nada fuera da lei. Eu non a forzarei ni nada diso, por Deus, por que tipo de persoa me tomou? Eu farei as beiras ata levala a un punto que case será ela que me querera forzar a min. Así que cuidado co que lle di a policía, porque lle podería sair o tiro pola culata. Non o podo creer. Con esa parvada que me está a dicir, pretende ameazarme! Eu diría que o presiono. Ameazar é unha verba demasiado exagerada, de connotacións violentas, non? Eu presiono. Iso sí, nunha negociación debe saber xogar as súas cartas. Eu xogo coas miñas, coas que a natureza me dotou. Eu non son un mafioso deses de farei unha proposta que non poderá rexeitar. Para nada. Eu non farei nada punible legalmente. Só faltaría, ata aí poderíamos chegar, nin coa súa muller, nin con vostede, nin con ninguén. Teña pensado que moitos cornudos terían agradecido que, no seu momento, se lles falara coa franqueza coa que eu estou a facer. A ver, por favor. Non podo creer que estea con esta conversa. Isto é... Estou como na oculta. Estaba a facer unha broma. É iso, seguro que é iso. Eu non son como a vostedes, eu non xogo co diñeiro. Xa. Así, que me está a dicir? Que se non lle dou o crédito... Farei as beiras a súa muller e acostareime con ela. Vaya, agora fíxome rir. Eu non son dos da risadoada, Pero conseguí uno, fíxome rir. Valle facer as beiras e trebellarai coa miña muller. Mira ti, como que di que tomara un curto cervexa ao de sair.
¿Y cómo voy a hacerlo? Son por curiosidades. O normal. Claro, normal. Importaría precisar un poquillo más. Pues nada, un día cruzaste por la roa con ella, preguntaste algo, vuelve a topar otro día. Mira qué coincidencia. Dice una broma para hacerla rir, pim, pam, pum, además o eso. Parece demasiado sincero. Es un proceso, a veces más longo, otras veces más corto, como todos los procesos. Claro, es que es un proceso severo. No me voy a enganar, yo tengo una especie de don para esto. Gusto y esas mujeres, que son las de Tecta. ¿Tecta? ¿No pasa telas? No, fue intuición. Analización femenina. Exactamente. Mensajosa. Ti, compañeros, yo sé que es tiempo para te divertir, pero he gustado una miña jornada laboral, he tenido que trabajar. Neno, ti a mí. No me conoces, no tienes ni idea de lo que te puedo llegar a hacer si me tocas un poquillo más. ¿Ya nos tratamos de ti? No, creo que llegamos a un cierto nivel de confianza. Gracias. Pero, la cuestión es que vos sos una persona muy de leyes. No, ya, eso no se ve. Sí, son de quinto negro de karate. ¿Quinto negro? Y son moito, ¿no sirve? Sí, es moito. Entre los quintos negros de karate tenemos un costumbre. Toma una función. Y quizás no lo saibas, porque algo que queda muy entre nos dentro de ido karateka. La cuestión es que, como no tenemos muchas ocasiones de ensayar o que íbamos aprendiendo, a putillo, como ejercicio, practicamos con los payolos que se llegan demasiadas de nuestras mujeres. Y ya se sabe, cuando uno practica, es que a mucho enganchave. Y a estos pobres payolos, rompes en su brazo, la perna. Se isto pasa, pois que se enxergan as nosas mulleres. Imagina, tío, que lle pode pasar os que ten que queren trebellar con elas. Imagínalo. Xa sei que é unha ameaza, Non, non, tamén entra na negociación. Pois é, que xa estamos negociando. Non, imbécil, non. Non estamos negociando en inglés. Só te estou a dicir que se te achegas a miña muller a menos 2 km de distancia, ainda que cese por un cadar, romperéis as vértebras necesarias para meterche o nariz por o bulato atrás. Dígoche, comunícoche, non estou a negociar. Si queres a túa muller, mellor, así irá todo máis miseiro. Veña, onda, fora aquí, e que cheque de claro, con estas cousas nin unha broma. E se te ves o preto de do que cesa, eu non son dos que chama a policía. Arranxo, eu sou íntimo. Escoita, eu formuleixo a cuestión con sinceridade. Dixenche que son un home de palabras, se non te podo convencer, revelando coa túa muller, irei un pouco máis alá, e facer que te abandone. Rematarás nun piso arrendado en Teis, vivindo co 30% do teu soldo. Vendo os teus fillos cada 15 días. E agora, abur, que teñas un bo día. E ti, ti, agarda un momentinho. Si? Que dixeches de... De que? Como sabes iso? Como sei o que? Iso que dixeches do piso arrendado. O que? Que iso que dixeches o que lle pasou ao meu irmán exactamente. Pasa iso a moitos. Pero non todos van vivir a Teis, e meu irmán, sí. Dixen por decir, non tiñen nin idea. Que sabes da miña familia? Nada, son dicho. Vino un outro día do xornal, que moitos separados viven en Teis porque os algueiros son máis baratos. Pois, se estiveches investigando, se sabes algo da miña familia e pensas que así vas sacarme algo, repito, xo, non sabes a quen xa queres ferrar. Cinto negro de judo. De karate. Coñeces a miña muller? Ainda non. Sabes onde vivo? Non, pero mirando a guía... Pero a ver, compañero, isto de que te vas a liar con miña muller non pretenderás con todo en serio. Agarro que sí, eu adicaríme a iso moi seriamente. En canto saia de mí, é mejor animarme. Iso se non me vas a creer. Ahora, que... A ver, compañero, é que non sei de que vas, pero que a miña muller nunca, é que nunca podería ser seducida por un mamarracho como a ti. Entón, a couga, non tens de que preocuparte. Claro que non me preocupo. Como podes chegar a pensar que ti... O da bella besta son de buses, na vida real non pasa, por moito non sei que tenes. Un don, teño un don. Si, sí, don pai forte. Hai quen sabe debuxar e quen non. Hai quen sabe cantar e quen non. Eu, honestamente, coas mulleres sintonizo, é unha cousa innata, natural, biolóxica, posúe ese magnetismo. Non teño que facer ningún esforzo especial, é un talento. Pois, con ese talento natural, no canto de pedindo créditos, poderías conquistar a unha bella rica e tirarte todos os cartos, non sei? A bofe que sí, mas eu nunca faría iso, nunca. Ela sabe, por iso confían en min.
Eu, se preciso dinheiro, pido nun banco, que é como se fan as cousas na nosa sociedade. O problema chega cando os bancos se negan a cumprir o seu cometido. O noso cometido era atendos a clientes solventes, coas neuronas no seu sitio. Non as cerebrados como a ti. Fai-me caso, hai uns que se atendo. Pensa nos vivir mal. Queres rematar como é? Eu non me ia rematar como o meu irmão. Se non queres, non. Non é que non quere. É que a miña muller non é como a churriana esa, a miña cuñada. Cando o amor se vai... Pero que como meu irmán, o amor non se foi. O amor non chegou nunca. Xa se vía de once, esta era unha mala pécora. Dende o primeiro día que apareceu o venirando tras ello, todos lle dixen que non lle quería, nin lle querería nunca. Díxeno dende o primeiro día. Es como si que te sintió. Por que che estou a contar todo isto? Non te sintas culpable. Son el que comece a ser a confiar. Que non ser a ser... As mulleres son así. Ás veces, vémola firme, pero outras dan sorpresas. Pois mira, a miña non dá sorpresas. Ti queres a tua muller, querela apasionadamente, e se te deixase, habías paliar. Sabías que a maioría dos homens que utilizan os comedores sociais son divorciados que o perderon todo? Si, xa sei que vas a pensar que iso non che pode pasar a ti. Pero outros homens que tamén tiñan unha boa posición sufriron unha depresión por culpa de ruptura matrimonial que repercutiu no seu rendimento laboral e perderon o seu posto de traballo. E no teu caso, é evidente que sufrirás. E moito, só tens que pensar no que lle pasou a tu irmán. Deixa xa, meu irmán! Xa vos vexo, os dous, alá, en teis, cociñando unha tortilla de dous ovos con cantidades. Con que dís? O que? Isto xa pasa de castaño oscuro. Quén és ti? Xa o sabe, está aí, estudiante. Ti coñeces ao meu irmán? Eu? Xa ahora que non. O de teis podría ser casualidade, pero de camping gas xa non. O camping gas? Si, o camping gas. Cociña con camping gas? Cociña. Pois, vamos cadrar, só quise facer a caricatura. O dibuixo dunha vida moi selecta. E vale, se non mal por aí, o camping gas. Veña, home, fora daqui. Pero mira que... Non foi falta que o repita. Entendido? Cando sales daqui, averiguarás onde vivo. Agardarás a miña muller no portal e has de facer as veiras. E arruinarás a miña vida. Veña, fora daqui. Isto significa que non hai crédito? Non, home, non. Como che teño que decir para que me creas e mereces en paz unha vez? De aquí, o único que podes levar é unha bolsa e un libro. Non me vas sacar nada máis nunca. Surro. Poño o por escrito. Chamo un notario para que dé a fe. Vago traducir a varios idiomas, ainda que me tortures, ainda que me peches 4 anos en Guantánamo, con traslegas e movidas en árabe día e noite. Nin vais o efecto das drogas máis duras nunca. Indesa máis, che concederei o crédito. Quédame unha dúbida. Meu Deus! Por que día xente que temos tanta sorte que traballamos na banca? Moi ben, ti saberás o que faz. Agora tocaráche sufrir. Agur. Vaya tol, hainos neste mundo porque ten que haber de todo. Entón, cariño? Non pasou nada, estou aquí na oficina. O caso é que vi un home aquí, sucursal, a pedir un crédito, non se concedí, non tiña mal nin nada. A cousa é que un home un tanto... Eu coido que inofensivo, pero tiña que chamarte porque me dixo... Xa sei que isto che vai soar directamente extraterrestre. Xa vou, xa cho conto. Conto cho, como dixo ele, palabras textuais. Dixome que se non lle daba crédito, el rebellaría por ti. Laura, estás aí? Sí, iso que me dixo, que che farías veiras e que me ias abandonar. En fin, se te encontras cun desconhecido que che bota 4 flores, pois igual é este. Sí, xa o pensei, pero non podo chamar a policía. El non me amazou con facer trame nin nada. Só me dixo que te enamorías del e me ias abandonar. Que decía que tiña un don coas mulleres. Como era? Non queres saberlo. Era un tipo normal, non vai estresar con gran pit, nin nada. Pero Hitche falaba con a seguridade. Veña, ata logo, que a palabra esta non fixe nada. O que? Si, pregunta. Que canto lleno le pedira? Non queres saberlo. Ben, pedíme 3.000 €. Si, só. Non lle podía conceder, non tiña aval nin nada.
que non me estou arriscando a nada por 3.000 euros. Xa che digo eu que non che vai pasar nada. Por favor, Laura, que non te vende barata. O único que tens que facer é se ven un home a dices unha graza e mandar ao paseo. O que? Que significa isto de que igual te dices a graza? Laura, Laura, non colas, Laura!